no vi. Boh. Das. Cago en la puta, ¿cómo sabré esto? Depende. Depende, en teoría, para semana que ven creo que o viernes. Creo. Pero están buenísimos. Tan recién collidos da nevera. A mí me gusta. Perdón. Se me fue. Dios. Me sudan las manos. Siempre vuelve. Casi. E pus no da nariz que tiña e non me valía e coñen alicates e apretei no co alicates e non se me ve. Vale. Entón, claro, pois coño unha borrachera como un mundo e fun tomar algo e seguindo e ahora mismo e poño Black Clover, que é o que estou vendo, é un JK anime, eso está.